Que tal, como estades? O Goberno acaba de declarar oficialmente as illas de San Simón e de Santo Antón como lugares de memoria. É o segundo enclave de Galicia que consegue esta distinción despois de que hai uns días fora publicado no BOE a declaración do Pazo de Meirás. Este recoñecemento chega un ano despois do inicio do procedemento co que se pretende blindar este espazo empregado como campo de concentración e como colonia penitenciaria entre 1936 e 1943. Un acto de xusticia coas persoas que sufriron prisión, torturas e morte, coas familias que durante décadas padeceron en silencio e con toda Galicia, que avanza así no camiño da verdade, a reparación e a dignidade democrática. Arredor de 5.600 presos políticos estiveron amoreados neste espazo en condicións extremas. A fame, o frío e a falta de hixiene marcaron o seu encerro. Polo menos un de cada 10 non conseguiu sobrevivir. Os investigadores teñen documentadas 517 mortes, pero creen que a cifra podería chegarse a 700 porque moitos internos eran sacados de noite das súas celas para os fusilar ou darlles o paseo. Nos anos nos que este enclave funcionou como colonia penitenciaria, os presos contaron coa solidariedade das chamadas madriñas, mulleres que desinteresadamente acudían á illa a lavarlles a roupa ou atender as súas necesidades. Tamén para elas vai este recoñecemento. De contado analizamos as repercusións desta distinción con representantes do movemento memorialista que aplaude o paso dado polo Goberno, aínda que pide garantías para que este espazo non sexa banalizado. Matías Rodríguez da Torre, portavoz da Iniciativa Galega pola Memoria. É o Estado quen detenta de algún xeito pois a titularidade e, por tanto, debe ser quen exixa que todos eses usos contrarios á memoria democrática non se dean. Mentres iso non apareza de xeito explícito na documentación, pois cremos que de pouco vai servir porque o xestor, que é a Xunta de Galicia, pois pode facer o que lle pete. San Simón foi un dos 300 campos de concentración que o réxime instalou en todo o Estado. En Galicia funcionaron unha ducia. Case todos estaban instalados no litoral. Nestes espazos, os detidos eran identificados e clasificados para despois seren trasladados a outros centros. A maioría abriron trala caída da fronte norte, como explica o doutor en Historia Xosé Manuel Suárez. Os campos de concentración naceron, sobre todo, a partir de outubro de 37, cando cae Asturias, cando cae o Frente Norte, os asturianos masivamente intentan chegar a Francia pues, en barcos de pesca, mercantes, no que sea. ¿No? Estes barcos son apresados e traídos a maior parte de Galicia. Hoxe no capítulo 38 da Ferida Aberta no 36 percorreremos os distintos campos de concentración que o réxime instalou en Galicia. Domingo Rodríguez Teijeiro. Os campos de concentración non forman parte del sistema penitenciario. Non aparecen hasta el año 37 y son una institución militar, creados y regidos por militares, con una función determinada, que será básicamente la de cribar a los prisioneros de guerra, a los prisioneros a los que formaban parte del ejército republicano, inicialmente después de la caída de Asturias y luego ya hasta el final de la guerra, y bueno, pues establecer responsabilidades, establecer su destino. Los de aquí de Galicia se cierran en el año 39, en noviembre. Y en el año 40 pues quedan dos campos que ya no son exactamente lo mismo. Pero ademais achegarémonos ao último traballo do director de Meira, Eloi Enciso. Entre el 11 y el 27 de junio hemos comido solo 4 veces. Se nos escurren las mejillas, se nos hunden los ojos. Falamos de Todo Escárcel, unha fita que indaga na realidade dos campos de concentración franquistas e que resultou premiada no Festival de Marsella. A idea de facer a peli xurde cando eu descubro un pouco por casualidade que nun lugar de Galicia que eu estaba visitando, simplemente estaba en unha praia e resultou ser que aí existía un campo de concentración franquista. E chamoume moito a atención, primeiro, o espazo, e segundo lugar, cando preguntei que non existira nada de información. E despois a segunda sorpresa foi cando descubro que aquilo que pasou naquela praia de Cedeira non era un feito aillado, sino que por toda a xeografía do Estado
os últimos números falan de entre 200 e 300 campos de concentración. San Simón e a súa declaración como lugar de memoria democrática volve focalizar a nosa atención coincidindo ademais co 90 aniversario do golpe ilegal do 36. Precisamente ali, na Illa da Memoria, arrincaron en xullo os actos organizados polo movemento memorialista. Desde Iniciativa Galega pola Memoria denunciaron que 90 anos despois a impunidade continúa e homenaxearon dúas figuras históricas, a militante comunista Concha Nogueira e o dirixente sindical Moncho Reboiras. Aínda hoxe, 51 anos despois, o dirixente sindical segue sendo vítima de continuos ataques lanzados desde a dereita. Hai uns días, a súa familia trasladoulle ao presidente do Parlamento a súa indignación polas falacias que o PP está vertendo diariamente contra el. Pídelle ademais que non se debata na Cámara a proposición coa que os conservadores pretenden retirar todas as estatuas, bustos e distincións que existen en Galicia na memoria do líder sindical. As de Santiago, Luga e Arzúa únese agora un novo monólito en Fene instalado fronte a Antiga Stano que foi inaugurado coincidindo co aniversario do asasinato. Ademais, o Concello de Dodro nomeou no fillo predileto a título póstumo nun acto celebrado na parroquia de Imo. O irmán de Moncho Reboiras, Manuel Reboiras, agradece todas estas mostras de afecto e denuncia a campaña de intoxicación promovida polo Partido Popular contra a memoria do seu irmán e das vítimas da represión fascista. Hombre, sempre anima e sempre dá un pouco de ánimo, porque realmente a indignación e os insultos, as calumnias e as descalificacións que se fan, sobre todo cando se tocan a vena afectiva dun irmán, pois evidentemente reconforta. Pero hai outros nomes, outras figuras que queremos lembrar coincidindo co 90 aniversario da barbarie fascista, e o caso de Alexandre Bóveda. A súa filla pídelle á Xunta que institucionalice de forma oficial o 17 de agosto como Día da Patria Galega. No Museo de Pontevedra e ante o cadro a derradeira leición do mestre que Castelao pintou na memoria do seu pai, Amalia depositou as codias de Piñeiro da Caíra ante a cal foi fusilado Alexandre Bóveda o 17 de agosto do 36 e que a súa nai gardou en segredo durante décadas. Ese Piñeiro foi a última testemunha da súa firmeza. Amparou o seu último alento e recolleu a sangue de un cidadán que soñou para nós un futuro de xustiza, cultura e liberdade. Mentres en Ferrol e Fene, a veciñanza rendeu homenaxe a Xaime Quintanilla e Ramón Souto, alcaldes republicanos fusilados tamén en agosto do 36. Compostela mantén viva a memoria do rexedor Ángel Casal e o pintor e ilustrador Camilo Díaz Baliño, paseados tamén en agosto tras pasar varios días encarcerados na Falcona. A alcaldesa Goretti San Martín pide rachar co silencio que pesa como unha lousa sobre as arredor de 200 persoas asasinadas na cidade tras o golpe do 36. Camilo e Ángel, polas súas traxectorias, por seren parte dunha Galiza que, como Alexandre Bóveda, non se axeonlla, senón que se mostra digna e orgullosa, son a expresión do noso non silencio. Por iso estamos aquí. En Vigo, homenaxe da Asociación Memoria, Verdade e Xustiza ás 27 vítimas rexistradas durante a batalla de Vigo tras a lectura do bando de guerra na Porta do Sol. É indecente que 9 décadas despois e a pesar dos tímidos avances legislativos non se teñan dado máis pasos en favor da recuperación e da dignificación da memoria democrática na cidade de Vigo. Na Coruña, unha enorme estatua instalada fronte á antiga prisión lembra os irmáns da Lixivia. En Boimorto, mentres, acto cívico na memoria dos 11 veciños, 9 deles membros da corporación, asasinados o 20 de agosto do 36. En Lugo, homenaxe na Casa do Inverno en lembranza dos 5 membros da familia Casa Rodríguez vítimas da represión. Marín honra a memoria de Carmen Pesqueira, a capirota, a lavandeira e nai solteira de 29 anos, torturada e asasinada no Pozo da Revolta en agosto do 36. En Ourense, ato no Furriolo en lembranza dos 15 homes paseados polos fascistas tras o golpe do 36, entre eles o alcalde de Gomesende, Celso de Poulo, e o mestre do PC, Eduardo Villot. Na Baixa Limia, o Comité pola Memoria Histórica rendeu tributo un medio cento de veciños asasinados polos golpistas desde xullo do 36. Carlos Morais, presidente do comité. Son cerca de medio centenar as vítimas mortais que temos suficientemente verificado. Centenares de veciños de Bande, de Calvos, de Entrimo,
de Lobeira, de Lobios e de Muiños procuraron evitar as gadoupas da morte no Barroso e en Castro Laboreiro. Outros agocháronse onde puderon, mas o peor aínda estaba por chegar. O Grupo de Investigación Istagra da Universidade de Santiago fai un chamamento á colaboración das familias e da veciñanza para recoller testemuños e documentación sobre as 197 vítimas da violencia franquista enterradas no cemiterio de Serantes, en Ferrol. O luns 31 de agosto farase unha primeira cata arqueolóxica. Os traballos realizados a través dun convenio coa Deputación vanse prolongar ata o 11 de setembro. Fala Sol Agra, deputada de Dereitos Civís. A intervención que vamos facer agora, a cata que está prevista, é entre dúas ringleiras de lápidas. Toda a información que nos dan é que vai ser difícil. Está o cementerio como moi cheo de fosas moi pegadas unhas ás outras. Son situacións complicadas. Agardamos ter tamén éxito como nesta, porque eso demostra que é posible que os familiares poden recuperar os seus corpos e demostra tamén que están, non? Porque vemos cada vez máis negacionismo ao respecto de que non lo inventamos, que non hai mortos nas cunetas, pero non, señores, siguen estando aí, por tanto, temos que seguir buscando. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Despois de anos de traballo e case 12 meses de tramitacións, as illas de San Simón e Santo Antón son xa, sobre o papel, lugar de memoria democrática. O Boletín Oficial do Estado publica esta distinción que o Goberno outorga a este arquipélago situado en Redondela, na ría de Vigo, e a onde foron conducidos 5.600 presos republicanos entre 1936 e 1943. O lugar, que funcionou como campo de concentración e como colonia penitenciaria, está considerado un dos espazos máis represivos de toda Galicia. Calcúlase que como mínimo puideron morrer ali 500.000 de persoas. O Goberno pretende, con esta iniciativa, dar a coñecer a cidadanía o que ali sucedeu, instalando paneis informativos e integrando este arquipélago en circuitos internacionais dedicados á memoria democrática. Búscase ademais garantir que os usos que se lle dean a este lugar sexan compatibles coa preservación da memoria. Conversamos xa con Matías Rodríguez da Torre, de Iniciativa Galega pola Memoria. Que tal, Matías? Moi boas. Hola, moi boas. Que significa para o movemento memorialista ter xa por fin este recoñecemento? Pois para o movemento e para toda a cidadanía é unha boa nova. A verdade é que nese sentido pois, pensamos que é un paso adiante. O que pasa que ao mesmo tempo que é un paso adiante tamén quizáis o sexa pois moi timorato e tamén incerto. Creemos que non se vai por con el pois fin a todas as cuestións que están a levar a converter a illa de San Simón pois nun parque de atraccións, non? Claro, porque desde o primeiro momento o cabalo de batalla sempre foi os usos, non? Que se lle vai andar este espazo, non? Onde se teñen realizado, como te dis, actividades que nada teñen que ver coa memoria. Non sei se con este recoñecemento, Matías, queda blindado o San Simón. Que garantías ofrece esta distinción de agora en diante? O problema é que sobre o papel a declaración pois pode de algún xeito pois esbozar pois un avance na xeolocalización, na documentación, na posta en coñecemento e divulgación da illa. Mais o que son os usos, o que referías, o plan de usos, todas as aberracións, actividades, digamos, aberrantes que se están a celebrar na illa, que van en contra precisamente da memoria das vítimas da represión en San Simón, e que van en contra tamén pois da mínima delicadeza e respeto que se debe ter aquelas persoas que estiveron nun campo de concentración, en un lugar co significado dun lugar da memoria. Pois aí o que queremos é que realmente non se fai nada efectivo, porque que non se lle pon couto a todas os usos que lle está a dar a Xunta de Galiza. E sabemos que é o Estado realmente de quen depende en última instancia todo isto, pois San Simón, as illas de San Simón e Santo Antón son unha cesión de manial do Estado á Xunta de Galiza e, por tanto, é o Estado
quen detenta, de algún xeito, pois a titularidade. E, por tanto, debe ser quen exixa que todos eses usos contrarios á memoria democrática non se dean. Mentres iso non apareza de xeito explícito na documentación, pois cremos que de pouco vai servir, porque o xestor, que é a Xunta de Galicia, pois pode facer o que lle pete. Desde a Iniciativa Galega pola Memoria levades moito tempo traballando para documentar o que ocorreu en San Simón, tamén para facerllo chegar á cidadanía, pero non sei se durante toda esta tramitación contou o Goberno en algún momento como movemento memorialista a hora de tramitar este expediente e reescribir un pouco a letra pequena de como debe ser San Simón de agora en diante. Pois a verdade é que non. Fomos convidados a un primeiro acto que se celebrou hai uns meses na illa, no que pois estivo presente o secretario de Estado para a Memoria Democrática, pois convidados a participar, iso é verdade, a dar a nosa opinión naquela homenaxe, mas realmente non foi como colectivo ou como rede de colectivos, porque recordo que fomos 30 asociacións as que alrededor da Iniciativa Galega pola Memoria propuxemos realmente pois a declaración da Illa da Memoria con esas condicións que estamos a comentar. Pois non se tivo en conta, e máis ese expediente pois a nós nunca se nos resolveu, nin nunca tivo resposta. Por tanto, creemos que ben, deberíase ter actuado de outro xeito. Creemos que, en todo caso, nunha iniciativa deste tipo, nun expediente deste tipo, hai que ter un pouco máis de respeto a toda a colectividade que está traballando a prol da recuperación da memoria, a prol dos dereitos humanos, e, de algún xeito, pois, non buscar tantos fins propagandísticos, e si facelo desde un punto de vista pois moito máis pragmático e seguro, para que en San Simón haxa realmente pois respeto pola memoria democrática. Esta mesma observación facedes tamén no que se refire a Meirás, non? Que tamén acaba de ser declarado lugar de memoria democrática oficialmente. Tampouco neste caso o Goberno contou con este movemento memorialista, a pesar de que foi a mobilización cidadá un activo fundamental, non, para conseguir a devolución do Pazo. Como se explica isto? Pois, exactamente. Pois eu non sei, non lle encontro moita explicación, excepto pois querer ter un protagonismo que inmerecido neste caso, porque unha cousa é administrativamente facer unha declaración, pero tamén debemos lembrar que esa declaración está sustentada, está respaldada e está fundamentada na pelexa, na loita e na iniciativa cidadá de tantos anos. En ambos os casos, as tramitacións dos expedientes, falo do caso de Meirás, tamén do caso de San Simón, o certo que se prolongaron moito no tempo, non? E a cidadanía non percibe, non? Cambios dentro destes dous espazos, pois desde que se decidiu, non? Iniciar a declaración como lugar de memoria. En San Simón continúa habendo actos de todo tipo que nada teñen que ver coa memoria, o Pazo segue pechado ao público. Debería acelerarse un pouco os usos a estes dous espazos e abrilos á cidadanía como é debido despois desta declaración? Efectivamente, é que se non é para iso non ten sentido, porque entón estamos falando simplemente de cuestións simbólicas e para iso non ten que durar tanto o camiño nin ten que ser tan rimbombante. Referímonos a que se realmente o Pazo de Meirás e as illas de San Simón e Santo Antón non son espazos da memoria no sentido explícito, no sentido europeo, se queremos do termo, no sentido da divulgación da súa historia, da súa memoria e do respeto aos dereitos humanos, pois non vai valer de moito.
alegrámonos, evidentemente, de que esta declaración sexa un paso adiante, pero o que non queremos é que sexa insuficiente. Hai uns días se conmemoraban en San Simón esos 90 aniversario do golpe con ese acto que congregou a cidadanía en xeral, tamén a representantes das asociacións, investigadores nesa illa que agora acaba de ser declarada como lugar de memoria democrática, e hai un asunto que poñía de sobre a mesa e é que 90 anos despois do golpe a impunidade continúa. Pois sí, a impunidade continúa, xa non só por esa lei de impunidade do anos 77 e seguintes, senón que e pola xestión da transición no Estado español, senón que hoxe en día pois forzas denominadas democráticas e outras que realmente pois non teñen ningún viso de seren democráticas. Estamos falando, pois, por exemplo, do Partido Popular e de Vox, con responsabilidades de goberno en moitos lugares, sobre todo por parte do Partido Popular, pois están a ser totalmente regresivos no tempo e volver a posicións nostálxicas a nivel da ditadura. Mesmo exacerbala e cando non, pois, edulcorala. Mentres esta xente pois está sumando a un carro dunha extrema dereita global, pois se vai en contra de todo principio democrático. Por tanto, non se están a dar pasos adiante. E máis, estamos nun momento moi delicado onde a cidadanía, pois eu creo que se ten que dar conta de que se están a promover cuestións, ideas, non só verbalizadas, senón incluso executalas políticamente, pois ideas e accións que teñen máis pisos de seren ditatoriais a democráticas, non? Supoño que tamén estamos pensando un pouco nos ataques que están sufrindo figuras destacadas como foi a figura de Moncho Reboiras, non? Por parte dos conservadores, non? E de feito así o poñía de sobre a mesa nese acto en San Simón, non? Efectivamente, a figura de Moncho Reboiras simboliza todo iso. O ataque, evidentemente, non é só por ser unha vítima do franquismo, é tamén por cuestións de hostar o nacionalismo e as ideas democráticas hoxe en día, mas é unha mostra máis. Lembremos tamén que hai uns meses pois o propio presidente da Xunta e un deputado pois do Partido Popular no Parlamento galego pois mesmo negaban que existisen mortos na illa de San Simón. Pois Matías Rodríguez, autor de Iniciativa Galega pola Memoria, moitísimas grazas por pasarte un día máis pola Ferida Aberta no 36, unha aperta. A ti, unha aperta. E a reacción do movemento memorialista tras a distinción de San Simón como lugar de memoria democrática, un espazo no que foron encerrados máis de 5.000 presos republicanos desde outubro do 36 e que funcionou como prisión habilitada como colonia penitenciaria e como campo de concentración. É a chamada Illa da Morte, un dos símbolos da represión franquista en Galicia. Este pequeno arquipélago situado na ría de Vigo, que se usara como mosteiro, como leprosería e como fogar para nenos orfos, foi habilitado en outubro do 36 como prisión provisional. Ata alí foron conducidos uns 6.000 presos republicanos entre 1936 e 1943. Pepe Álvarez, historiador. Sí, porque o número de presos que había fai que, como decían algúns deles, que, por exemplo, que houbera un espacio de 30 ou 40 centímetros deitado cada uno dos pabellóns. De feito, nalgúna das etapas tiveron que habilitar pabellóns provisionais. Nun determinado momento estiveron nun barco que trouxo presos vascos, que foi o Upo Mendi, que albergou a sobre 600, 700 presos nunhas condicións infames, e claro, a alimentación era má, e normalmente era a pouca carne que podían comer era casquilla, non?
desechos da carne. Non? A fame, as enfermidades e o amoreamento marcaron a vida dos internos. Dormían tan pegados que cando un quería virar, debían virar todos canda él. Nalgún momento chegaron a xuntarse nestas instalacións ata 2.000 persoas, como contaban algúns supervivintes o documentalista Antonio Caeiro, director de Hallados. 80 personas dormían en cada sala. Así que había allí nese edificio solo 600 e pico personas. E, cando había que salir ao servicio, de noite, pues, a veces pisábanse pernas, a veces pisábanse cabeza, a veces pisábanse de todo. Tiñamos 108 centímetros de anchura para dormir. 38 centímetros. Nada, el lío que daba a volta no medio da brigada, aquel se quedaba sin sitio. Y el pobre asturiano, aquel que estaba revolcando en la tierra, agonizando, ¿no? Porque le tiraron mal. Y él le chuzaba con el paraguas y le decía, muere, muere, rojo impío. Naquelas noites de San Simón, o máis pequeno ruido, o traqueteo dunha motora chegando polas noites, a que viñan, e despois os ruidos que se sentían nas propias brigadas de movimento de xente, tal e cual, pois iso metía moito medo. Aínda a día doxe é moi difícil establecer a cifra exacta de persoas que puideron morrer en San Simón. Nos rexistros aparecen contabilizados 517, pero crese que a cifra de falecidos pode achegarse aos 700. Falan os historiadores Pepe Álvarez e Juan González. Hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa, que poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén. Paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. Hubo mortes por estar presos en condiciones deplorables, hubo mortes por as enfermedades, por a non alimentación, por as condiciones higiénicas, por as condiciones horribles, hubo mortes por fusilamentos dentro da illa, hubo mortes porque de aí, de San Simón, sacaron moitos presos, xa fora para subicio, para paseos fora da illa, por tanto, claro, lógicamente hubo mortes como en todos os campos de concentración da época da Guerra Civil, claro. Nos primeiros meses de funcionamento, o director da prisión, Fernando Lago Búa, e o médico do penal, Francisco Bustelo, montaron no interior da illa unha rede corrupta a través da cal chantaxeaban os presos, os que pedían grandes sumas de diñeiro a cambio dunha liberdade que nunca chegaba. A raíz dunha denuncia foron cesados, prendidos e executados en Vigo o 5 de xaneiro de 1937. O sistema era entre el e o médico, Francisco Bustelo, do que ian a ser paseados, pero que había unha maneira que a través de certas cantidades de diñeiro que podían librarse dos paseos, non? Eso intentano con varios, e cando fan con José Ramón de Castro, que era un preso que estaba ali, que era de dereitas, fora masón, era masón, pois a ese home, el tiña determinados contactos, e denunciano. Entón, o comandante Senac en Vigo empeza unha investigación e a raíz disto préndenos os dous, fanlle un consello de guerra, condénanos a morte, fusílanos no Monte do Castro o víspera de Reis, o 5 de xaneiro de 1937. Co tempo, San Simón, que funcionara como campo de concentración, foi reconvertido en colonia penitenciaria. Ata alí foron parar cara a final da guerra os reclusos condenados maiores de 60 anos. O réxime trasladounos alegando que estarían en mellores condicións, pero moitos non conseguiron sobrevivir. Falan os historiadores Domingo Rodríguez Teijeiro, Pepe Álvarez e Juan González. La idea pues era, bueno, tenerlos teóricamente en mejores condiciones, pero sobre todo la idea era propagandística, ¿no? Mirar qué bien se trata a los reclusos mayores. Eran presos do resto do Estado, da Andalucía, Mancha, fundamentalmente, Aragón tamén, e que os traen aquí porque parece ser que tiveran unha idea de que era un lugar para estas persoas de idade, non, que se adaptaban mellor a eles, cousa que estaban totalmente errada pola mortandad que se produciu. Un escrito do que era alcalde de Vigo, me parece que no ano 39, no ano 40, na que pedía que se ampliara ou se dotara de outro cemiterio
porque o cemiterio de Pereiro non cabían todos os mortos que viñan da colonia de San Simón. Entre ese medio millar de persoas que morreron en San Simón figuran o tipógrafo e impresor Ramiro Paz Carvajal ou o xornalista de Ribeira Manuel Lustres Rivas. Fala o xornalista e historiador Xosé María Fernández Pazos. Lustres foi detido cando estalla a guerra, sin que lo esperara, e a pesar de que a súa dona pois xa tuvera problemas, pois tratou de convencelo de que se fora para Ribeira, porque ali pois bueno, podía ser máis protegido pola súas coñecidos os seus coñecidos en Ribeira, pois non o quiso facer, non? Entonces, bueno, el foi cesado a principios de agosto do Faro de Vigo, onde era redactor xefe, e foi detido na súa casa, non? Posteriormente, bueno, pois estuvo na prisión de Vigo, estuvo tamén na illa de San Simón, e, bueno, desgraciadamente, pois apareceu morto pois un 10 de novembro do ano 36 na playa de Redondela en concreto. En San Simón estivo encerrado tamén uns meses o xornalista e alcalde republicano de Cangas Xoán Gómez de la Cueva, máis coñecido como Xoán Carballeira. Lolita Lolucha conserva esta foto donde escribo cuando falta hora y cuarto para morir, a las 5 menos cuarto. Morimos a las 7. Cuando tú despiertas y pienses en mí seguramente. Cueva. Pepe Novas, secretario da Asociación Amigo Xoán Carballeira. Cando levan a fusilar, yo entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entregan yo a súa moza, Lola, probablemente por medo a que eso delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde por atrás se despide de Carballeira, se despide de Lola 1 hora e cuarto antes de ser fusilado. Outros conseguiron contalo como Vilagarcián Luis Bouzabrei ou os pais de Queta Molas ou do profesor Alonso Montero. En todos eles, o paso por San Simón deixou unha pegada imborrable. Queridísimo hijiño, el frío es muy grande. Di si necesitas algo más de abrigo o en la cama alguna manta más y te la mando. Cando por fin o liberaron, o seu irmán Fermín, que era xuiz na Estrada, foi persoalmente á prisión a sacalo, porque tamén sabía o que había cos que liberaban, entre comillas. Ademais, era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento te podían sacar para matar. Meu pai foi 2 veces na camioneta para fora da illa, entendes? E 2 veces veio de volta, porque dixeron, non hai máis, non caben máis, cierren. E os que non cabían viñeron de volta para a illa. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Xunto a San Simón, outro dos campos máis saturados foi o da Guarda, situado no antigo Colexio dos Xesuítas de Camposancos. Chegou a albergar máis de 2.000 internos a pesar de que a súa capacidade era de pouco máis de 800. Aínda que se empregou como prisión improvisada desde xullo do 36, foi a partir de outubro do 37 tras a caída da fronte norte cando chegaron as grandes expedicións de prisioneiros e cando empezou a funcionar oficialmente como campo de concentración. Estábamos igual que las hormigas, pegados unos a otros. Yo con otros, no sé, nos juntamos 8 en una celda de las seminaristas, otros sentados por las escaleras, otros por el suelo y para de cabecera yo ponía los zapatos envueltos en la chaqueta de almohada. Si había enfermos era de la piel, sarna, piojos. Si las piezas, los pantalones por el suelo y marchaban ellos solos andando.
Los piojos por miles. No ano 2007, Xosé Ballesta e Miguel Anxo Fernández reuniron estes testemunhos de presos nun documental Memorial de Camposancos que aínda hoxe, case 20 anos despois, segue estremecendo. Estaban deitados a dormir, ala, levántate, ala, pasaban, ala, levántate, ala, tenía que levantarse. Pegáronles a muchos cuando empezaron a venir los informes, eso sí. Y el que no levantaba la mano y cantaba el carasol, lo mataban. Me metió una paliza, me retorció hasta las partes, pero non me pudo tirar al suelo. O número de mortos realmente aínda non o sabemos con a ciencia certa porque influen moitas variables. Non? Hubo mortos por enfermidade, lógicamente, outros puderon morrer en fugas improvisadas que intentaron facer para atravesando o Miño, era unha zona moi complicada de corrientes, e moitos morreron afogados fuxindo. E logo había paseos moi frecuentes. Ali houve unha fuga espectacular, onde un grupo de asturianos disfrázase de falanxista, non? E se aproveitan para escapar do campo e despois vanos cazando prácticamente a todos, non? Como se fosen coellos. Rematada a guerra, sentouse en Camposancos un tribunal militar que chegou a xulgar 500.000 de presos. Dos 513 procesados, 195 foron condenados a morte e deles 155 acabaron executados. Estes que estaban ali en Camposancos, como outros estaban noutros penales, pero aí fundamentalmente van a ser xulgados por unha especie de tribunal de guerra volante, que se encarga de facer consellos de guerra a estos presos, e que gran parte deles foron condenados a morte e que foron fusilados pois en Vigo, que foron fusilados en Pontevedra, pero en cantidades masivas. Despois dos xuicios, os condenados a morte os levaban po patio onde estaba o destacamento de soldados para que os vigilaban, estaban o que lle chamaban os presos la jaula de la muerte, que eran como se fora un galiñeiro, un gran galiñeiro, donde os tiñan ali. Nas propias instalacións de Camposancos chegaron a asasinar no mesmo día ata 31 homes. Os seus corpos eran guindados á fosa común de Sestás. Fala o investigador José Antonio Uris. A fosa común de Sestás, que hai 49 presos, o 2 de xulio, dun golpe, executaron a 31, de un golpe. E logo, o día 20 de xulio, outros 18, que suman os 49. Unha verdadeira barbaridade, que foron todos eles acusados de rebelión militar, cando os que se habían rebelado eran os outros. Por Camposancos pasou Taxota, o pai de Darina Domínguez Andrés. Chegar aquí a Guardia, presentouse ao día siguiente no cuartel, parece que eran as normas, e inmediatamente xa levaron o preso xa. Porque como se había escapado, levaron xa para a provincia de Huesca. Taxota, que pasara ao bando republicano, foi detido e encarcerado en Huesca tras ser condenado a 30 anos de cadea, tras pedir o seu traslado a Galicia e internado na prisión de Camposancos. El estuvo un tempo ali, conseguiuse que viñera para aquí, para o pasaxe, para o campo de concentración. E logo aquí, bueno, pues foron reduciendo a condena porque cerrou o campo de concentración, entonces saliu, primeiro iban a desterralo en Valencia ou en Alicante para él, e despois iso xa non se levou a cabo e soltaron, sí. Preto dali, en Oia, a finais de 1937 habilitouse de xeito temporal un campo de concentración. Situouse no Mosteiro de Santa María, un edificio do século XII construído ás beiras do Océano Atlántico, como explica o investigador Fernando Costas Goberna. En realidade, comeza como un apéndice do de Camposancos no ano 37, cando, digamos, os nacionales, entre comillas, conquistan Asturias,
e mandan unha serie de xente, homes, mulleres, rapaces a Camposanco. E entonces, como non a capacidade de Camposanco será limitada, pois ocupase Oia, non? En 1939, tras a caída de Cataluña, o campo de Goia operou a pleno rendemento. E aí sí que coñecemos datos que son realmente mareantes. Hai que pensar que solo en 2 barcos que chegan o 23 de febreiro de 1939 a Bayona, procedentes do porto de Pasajes, chegan 3.000. Mais, e sabemos que o 8 de febreiro estaban registrados na Inspección Xeral de Campos de Concentración 1.000 e pico. O sea, estamos a falar de 4.000 personas hacinadas, non? Os que chegan aquí nese ano 39 atopanse cunha dirección do campo por parte de un militar que toma o apodo de Capitán Castaña, porque realmente a comida era agua quente con castañas, ¿no? E aparte, eles, por exemplo, teñen prohibido recibir e escribir correo. A rutina diaria era erguerse, ir ao patio dos Laranxos e pasar lista, adoctrinamiento mañanero a base de cánticos de cara al sol, etc. E despois os baixaban a playa que hai xusto debaixo do mosteiro, non? E os deixaban aí, pois, digamos, dado que o campo non tiña condicións higiénicas, non? Por así decirlo. Pois, digamos, a praia era un pouco o espallamento, non? E se era frío ou calor, eles os deixaban aí. Ata o campo de concentración de Goia foron parar moitos presos procedentes de Cataluña. É o caso de Antonio e Julián Hernández, que entraron nestas instalacións en febreiro do ano 1939. Día 23 de febrero de 1939. A las 6 de la tarde llegamos al puerto de Bayona, donde desembarcamos, saliendo inmediatamente en camión al campo de concentración de Santa María de Oia. Julián permaneceu algo máis de 3 meses interno no campo. Antonio non conseguiu sobrevivir. Día 1 de mayo de 1939. Se puso mi hermano Antonio enfermo, a causa de una diarrea. Día 16 de mayo de 1939. A las 3 de la mañana dejó de existir. Antonio morreu intoxicado ás poucas semanas de chegar. Julián conseguiu sobrevivir e relatou a súa experiencia nun diario que localizou nun fallado a súa neta, Inma Rigo. Le marcó silenciosamente. Ni mi madre tiene esta información. Ella siempre explica que recuerda la imagen de cuando se fue con su madre y su hermana pequeña a la estación y vio pues un hombre que no conocía de nada, ¿no? Con un aspecto, puedes imaginarte, demacrado, ¿no? Y su madre que le decía, es papá, y ella escondida detrás de su madre porque no reconocía a su padre, ¿no? Y es una imagen que le queda. Hai un registro no Concello de Oia correspondente a esa época no que se fala de sobre 25 mortos por disenterías, etc. Despois temos outras testemunhas de presos a posteriori nos que falan de morte despois das tremendas palizas dos interrogatorios. Sabemos tamén de mortes non registradas que apareceron restos humanos ao facer unha obra dunha piscina dun chale nos terrenos do mosteiro. É dicir, o número nunca vamos a saber. Sabemos tamén que guardas testimonios que foron guardas do mosteiro falaban de que
que o mar tragaba todo, ¿no? Sabemos tamén que hubo moita desesperación e hubo presos que intentaron fuxir nadando e, bueno, acabaron no mar, ¿no? Como testemunho histórico daquela dura represión, as paredes interiores do cenobio aínda conservan hoxe en día os debuxos e grafitis que os propios presos pintaron durante o seu cativerio. Falan o investigador Fernando Costas Goberna e a historiadora Iria Morgade. Para min, considero que son máis importante que o Guernica. O Guernica foi un encargo do goberno da República a Pablo Picasso, ¿no? Isto non foi un encargo, isto é a testimuña directa da desesperación, ¿no? A mí o que me impresionou foi unha frase que foi a primeira que mirei, que era, decía, aquí chegou tal día fulanito e tal día con outra letra, un colega del, escribe, salió para el cementerio, ¿no? Esas persoas escribían para humanizarse dentro dun contexto no que se lles trataba como animais, non? E os campos de concentración, unha das súas funcións foi a deshumanización das persoas que estaban aí, desposalas, non, de todo o que é humano, un nome, unha roupa, unha situación digna de vida, non? Estaban, bueno, hacinados, vivindo entre os seus propios excrementos, non? Toda esa dureza do acontecido tiña ese obxectivo, non? Esa deshumanización. Escribir era en si mesmo un acto no que eles mesmos se rehumanizaban, non? Loitaban contra esa deshumanización. E ao mesmo tempo, por último, facendo isto, ao final son un acto de resistencia, non? Pero ademais na provincia de Pontevedra os golpistas empregaron instalacións militares como campos de concentración. Foi o caso de Figueirido. Este cuartel militar foi tamén un importante centro de reclusión tralo golpe do 36 por onde pasaron 1000 internos en condicións infrahumanas. A alimentación era escasa, proliferaban as enfermidades e os presos sufrían torturas por parte dos seus catores. O cuartel, que nun primeiro momento foi empregado como lugar de reclusión de sospeitosos, foi convertido despois en campo de concentración e a partir de 1938 pasou a ser unha das 3 prisións centrais que existiron en Galicia. Estivo operativo ata 1943. Falan os historiadores Domingo García Teijeiro e Pepe Álvarez. Y en Figueirido, a partir del verano del 38, empieza a actuar un tribunal militar, el número 1 de Asturias, que empieza a juzgar y a condenar. Y durante una buena temporada habrá allí presos condenados. O régimen chama de campo de concentración de prisioneiros, pero en realidad era un campo de cumplimiento de condena, donde xa viñan persoas que foran xa obxecto de xuicio, non? E que van ali a cumplir a pena, así como outros procedentes mesmo de San Simón. San Simón tamén van moi para Figueirido e tamén de Camposanto. O sea, temos listados de presos que van para ali. O problema, ademais de Figueirido, é o problema da auga, non? Que escaseaba, de auga para beber. A alimentación era moi mala. A ver, a alimentación xeralmente en todos os campos era moi mala. Non foi a única instalación militar empregada como centro de reclusión e clasificación tralo golpe do 36. Moitos presos foron parar a Ferrol. No Arsenal habilitáronse diferentes presidios provisionais para coller os detidos. Algúns foron encerrados no antigo cárcere da Escollera, outros foron parar o Plus Ultra, o Genoveva Fierro e o Contramestre Casado, barcos utilizados naquela época como prisións flotantes. Por eles pasaron, os primeiros días da guerra, máis de 800 reclusos, como explica o doutor en Historia, Xosé Manuel Suárez. O golpe de Estado de xullo de 36 foi un exemplo para os golpes que despois suceden en Latinoamérica, en América Latina, en Uruguai, en Chile, en Argentina, ¿no? Esas detencións masivas de militantes de partidos da esquerda, de anarquistas, de republicanos, tuveron que improvisar. Había tantos detidos, había centos de detidos a finais de xullo na comarca que non tiñan donde metelos.
Entonces, por exemplo, no Plus Ultra era un barco da Compañía Transmediterránea, era un barco comercial de pasaxeiros. Utilizaron mercantes apresados como Genoveva Fierro, e despois utilizaron a antigua prisión da Escollera, que era unha prisión militar, o Castelo de San Felipe, que tamén era unha prisión militar, pero meteron a civis aí, non? De noite os presos apenas podían dormir temendo que o seu nome aparecera nas sacas. Cando despertaban e notaban a falta dun compañeiro, sabían que o sacaran para os executar en Canidos Serantes ou no Castelo de San Felipe. Segundo rexistros, algún día chegaron a matar ata 33 persoas. Naquelas noites na Escollera, ninguén dormía mentres non chegaban coas famosas listas. Pero pola miña parte, cheguei a non soportar esa continua tensión e quedaba dormido no chan nunha colchoneta. E esas cárceres, o grave é que, en principio, era para custodiar os detidos en espera de xuicio, pois estaban abertas á intervención do xefe de policía, que era un comandante, un capitán de artillería, e do delegado de orden pública, que era un garda civil, un teniente de garda civil. Comeza a guerra como teniente, termina como capitán, que é Victoriano Suances, que é unha familia de pata negra da Marina, digamos. En total, 715 persoas foron asasinadas en Ferrol só entre xullo e decembro do 36. A cifra dispárase ata as 904, ata a chegada da democracia. Nesta negra listaxe de vítimas atopamos o que fora alcalde republicano de Ferrol, Xaime Quintanilla, ou o presidente da Deputación coruñesa, José López Bouza. Falan a historiadora Ana Romero e a sobriña neta de López Bouza, Carmen Mendiguchía. Primeiro foi detido na casa, despois o liberaron e ao cabo duns días o volveron a arrestar, o mandaron o barco ali atracado en Ferrol, el Plus Ultra, e, bueno, pois sin previo aviso, o día 17 de agosto sacaron a él e a 14 compañeros que estaban ali no Plus Ultra e os fusilaron. O 25 de agosto levan a meu avó ao antigo cementerio de Canido en Ferrol, e ali o asesinan xunto a outras 17 persoas máis. 5 días despois, o 30 de agosto, fan o mismo con José López Bouza, e tamén o levan ao antigo cementerio de Canido con outros 17 persoas máis tamén fusiladas. Preto dali, en Cedeira, abriu no outono do 37 un campo de concentración. Foi dos primeiros que comezaron a funcionar en Galicia. Estaba situado nunha antiga fábrica de conservas na Praia da Madalena. Estivo funcionando desde outubro do 37 ata novembro do 38. Aínda que tiña capacidade para unhas 200 persoas, acabou albergando máis de 1000. Bueno, as condicións eran penosas, a alimentación era moi pobre, basábase en sopa, prácticamente en agua e pan, digamos. Bueno, en serio, hai unha anécdota que atoparon aceite da conserva, os propios presos atoparon pois, nun oco, no chan, non? Atoparon aceite do que se utiliza na conserva do peixe, non? E gracias a ese aceite pois, puderon fritir ovos. Hai que dicir aquí tamén que hai unha colaboración dos veciños de Cedeira, que eu sei, non? Que colaboraban que axudaban aos presos pois, dándoles roupas, dándoles alimentos, nese aspecto, e os veciños que axudaban, ou as veciñas, mulleres sobre todo, eran mellor viúvas de represaliados, no, do franquismo. Os soldados vixiaban día e noite os movementos dos presos recluídos no interior deste campo que estaba cercado por un valado de espiños. Case a metade non superaban os 26 anos. O máis novo tiña 15, o máis vello 58. Militantes políticos, sindicalistas, mariñeiros, obreiros e xornalistas malvivían nestas instalacións. Algúns tentaban ocultar a súa identidade para evitar unha morte segura. Os presos nestes campos, pois os que estaban comprometidos con partidos de esquerda, que era a maioría, claro, ou republicanos ou anarquistas, pois desfacíanse da súa documentación, non? Tiñan que identificalos, en fin, viñan falanxistas da zona de Asturias a identificalos e tal. En outubro do 37 abriron tamén outros 4 campos de concentración no Barbanza e na súa área de influencia. 3 situáronse nos concellos de Rianxo e Muros e un cuarto en Padrón.
O de Rianxo instalouse nunha antiga fábrica de conservas ás beiras da ría da Arousa e funcionou entre outubro do 37 e decembro do 39. Este centro de longa duración tiña capacidade para 2.000 persoas, aínda que acolleu máis de 3.000 detidos, moitos procedentes da fronte de Asturias, explica o historiador Xesús Santos. As primeiras noticias que temos foi cando empezaron a caer prisioneiros, cantidade de xente, claro, sobre todo no frente norte, o frente de Asturias, lo que é de Santander tamén moito, entón empezaron a chegar, aquí nestes campos que estamos citando, empezaron a chegar a finais de 1937, en novembro, é cando temos noticias. Os primeiros que chegaron, sabemos que chegaron en barco. Os primeiros prisioneiros do frente do norte eran xente que se quería fugar, fondearon cerca de Rianxo, porque non había calado, para o barco, desembarcaron 1.100 e pico de homes, ese viaxe. Cando a capacidade do campo dicían que o informe oficial de que era un campo moi en boas condicións, toda esa pamplina que lle poñían para 500 homes, viñaron xa 1.100 e pico a primeira vez. Entón a primeira vez foi en barco. Dormíamos en el suelo. La poca paja que teníamos estaba apilada durante el día en un rincón y después de la cena nos dejaban cogerla. Como era insuficiente para todos, imperaba allí la ley del más fuerte. En que dormían, pois no chan, sobre palla centea, pero cando a tiñan, porque nos contaba este José Enrique Llera, que non chegaba a nada a palla, e claro, entón peleábanse incluso a ver quen tiñan a que recoller de día, claro, para baldear, entón depois andaban, había peleas, forcejeos para ver quen conseguía un pouco de palla, e poñían por debaixo un capote que conservaban ou algo, porque non tiñan, dormían prácticamente no chan, así ademais sempre o piso sempre húmedo, porque como baldeaban con auga de mar, sabes que a auga de mar non seca, claro, é sempre húmeda, entón vivían en moi malas condicións e amontonados. Eso cando había moita xente, depois foi habendo menos, distribuíron por outros campos, mandaron a batallóns de traballadores, outros o Consello de Guerra, entón, claro, depois foi ainda menos, chegaron a haber 200 en algún momento, digo, no de Rianxo, é o que máis noticias temos, non? E nosotros algo parecido. Apagaban las luces y entraban las checas de Falange. Venidos desde Asturias, linterna en mano, estos asesinos nos iban enfocando uno a uno a la cara. De esa forma ellos nos podían reconocer y nosotros a ellos no. Cuando conocían a alguno le mandaban dar un paso al frente y le esposaban, pues se sentía perfectamente el clic de las esposas al cerrarse. Se llevaron de esa forma a muchos camaradas y poco tiempo después sentíamos las descargas. Suponíamos que los mataban cerca del campo. Cando un peor o pasaron foi ao principio da cando chegaron aquí os meses de novembro, decembro, xaneiro, porque viñan un grupo de falanxistas que viñaron un par de ocasións ao campo de Rianxo a quitar xente, non? O sea, a levalos, entonces que apagaban as luces do campo, falanxistas, e máis dicía o nome de falanxistas que viñan de Asturias. Entón apagaban as luces, enfocaban con linternas, mandaban vir ao frente, todos os de asturianos, non? Os coñecían, daban un paso ao frente, enfocábanos, e dicía, para aquí, para o lado, outro enfocaban, estaban temblando a quen lle tocaría cando viñan así. El dicía que sentía tiros depois ali cerca, pero realmente outra xente dixo que non sentiran tiros, a mellor era o pánico que tiñan, que xa vían demais, escoitaban demais, o pánico que había, non? Esas sacas que facían as checas de falanxistas que viñan de aquel. En canto ao número de falecidos, non hai concordancia. Sabemos que morreron moitos máis do que están registrados. Bueno, en Vieta eu preguntaba, dicían, algúns homens, dicían, non, que creo que os tiraban ao mar, que morrían tal, porque só hai un, ese é imposible, porque onde hai máis registrados en Rianxo, hai uns 17, pero noutros sitios, pero hai máis, sabemos que houve máis mortos porque hai caixas, o Concello pedía aos carpinteiros que facían os ataúdes,
por una caja para un difunto tal del campo tal, sin embargo non aparecen máis caixas pedindo máis caixa por difuntos que difuntos, non? Todos los días teníamos que cantar el Cara al Sol 2 veces, por la mañana y por la tarde, izar y bajar la bandera, firmes y brazo en alto. Parecíamos auténticos hitlerianos. Algunas veces, al azar, elegían a uno para que cantara solo el que era nativo de Rianxo, por unha desgracia, que era Rubín, falaban dele, vivía nunha aldea de aquí cerca da miña casa, que se chama La Barraca, e dicía el perro de la barraca, chamabanlle e ainda veu un prisioneiro aquí anos máis tarde e preguntaba por ele que quería ir ali, quería vir por dúas cousas a Rianxo, un por darlle un abrazo ao cura de Rianxo, Sebenito Fariña, e outra, por darlle un par de hostias ao brigado, ao coxo da barraca. Sí, non pudo compracerse porque o cura xa morrera e o da barraca estaba vivindo na Coruña, quitaronlle a idea, non, de que non fora lá, que non mirara por el, os familiares que viñar, deixa eso, e tal, sí, entonces había ruíz. Durante a súa reclusión, os prisioneiros eran obrigados en Rianxo a traballar na pavimentación do peirao. Sobreviviron grazas á clandestina e valente solidariedade da veciñanza, especialmente das mulleres e dos nenos, que lles levaban comida e roupa arriscando as súas propias vidas. Son as chamadas madriñas, unha actividade que exerceu de nena a carón da súa nai, a rianxeira Dolores Rodríguez Sende. Cando foi que viñeron os prisioneiros, mamá e esa Josefina, a amiga fonlle pedir a roupa de 2 para que cada unha tiña que lavar. Pero despois, cando lle pasaron o chimento nas que eran de esquerdas, cortaban o pelo, e bueno, da cá, nada máis que o que lle fixeron de mal, cortarlle o pelo a rape. As mulleres, hai que falar das mulleres bastante, das matriñas, dos rapaces que colaboraban moito tamén con eles, porque mandaban algún pai e nai. Eu preguntaba ya ás mulleres, sobre todo en Rianxo, pero por que miraba por eles logo? Porque eu non era destas ideas dele. Non nos importaban as ideas, o que nos importaban é que eran como os nosos fillos. Nós estábamos vendo a esta xente aquí, este mozo de 20 e tantos anos, como os fillos nosos que están no frente, por aí sin saber que será deles, e sin saber en que condicións estarán. Entón, víamonos como a fillos, Preto dali, no concello de Muros, abriron 2 campos de concentración provisionais entre outubro do 37 e febreiro do 38. Ali tentaron xestionar o colapso de prisioneiros provocado pola caída da fronte norte en Asturias e Cantabria. O primeiro situouse nunha fábrica de salgadura, o segundo nas naves dunha conserveira. Ali os prisioneiros eran clasificados antes de envialos a batallóns de traballadores ou campos estables de longa duración. Mentres tanto, en Padrón, a antiga azucreira de Iria Flavia converteuse tamén nun campo de concentración. Funcionou dende decembro do 37 ata abril de 1940. Aínda que tiña unha capacidade para albergar 1.700 prisioneiros, calcúlase que polas súas instalacións pasaron máis de 3.000. A memoria oral falan del como un campo duro e violento marcado pola fame, as malas condicións hixiénicas e as malleiras sistemáticas. Carla Rivas, da Asociación Feminista Moradaura. A fábrica foi fábrica de azucre moito antes do campo, logo perdeuse a súa utilidade como fábrica e o que buscaban o exército sublevado eran zonas nas que puderan controlar un gran número de prisioneiros e estes espacios prestábanse especialmente, non? Eran zonas nas que podían meter moitísima xente, moi apiñada, certamente, non? De unha maneira que fora tamén difícil escapar. E sí que recollen que estaban totalmente hacinados, as condicións eran pésimas e sí que contan algúns presos que pasaron por outros campos que o de Padrón foi un dos máis represivos do Estado. Pero de novo a capacidade dos campos existentes en Galicia era inferior á enorme demanda de prazas que existía no país. A poucos meses de finalizar a guerra abren outros 4 campos en territorio galego, os da Pobra, Betanzos, Lavacolla e Leiro.
En xaneiro de 1939 abriu no concello da Pobra do Caramiñal un campo de concentración. Albergou prisioneiros capturados tras a caída de Cataluña e Aragón. Situouse no campo do Pozo, instalado nunha antiga conserveira xunto ao río Pedras. Tiña capacidade para 1000 detidos e estivo operativo ata novembro dese mesmo ano. Algúns investigadores falan dun segundo campo na conserveira do Areal, pero o historiador Xesús Santos non o confirma. Segundo indica, os internos alimentábanse de marisco, algúns podían sair do recinto e facer os traballos para a veciñanza. Veu outra remesa importante ao final da guerra, que foi que a caída de Cataluña. Eses xa viñan xa en tren a Padrón, chegaban a Padrón en tren, ou en barco a Vila García, logo trasladábanos en tren a Padrón, e desde Padrón distribuíanos aos campos daqui de Rianxo, de A Pobra ou de Muros. En febreiro de 1939 instalouse en Betanzos un campo de concentración nunha antiga fábrica de curtidos. Foi un campo de curta duración, estivo operativo ata xullo do 39. Ata ali chegaban soldados e prisioneiros procedentes do País Vasco, segundo o historiador Xesús Torres Regueiro. Durante un tempo, un cartaz municipal situado ás portas do Parque do Pasatempo informaba que este servira de campo de prisioneiros da Guerra Civil. Nunca tal escoitara eu, non? Ninguna das testemunhas consultadas non falaron nunca de nada diso. O campo ábrese en febreiro de 1939, que estuvo na fábrica de curtidos de Chavarría, non? Entón, en febreiro de 1939 chega un contingente de prisioneiros de guerra procedentes do porto de Pasaxes, no País Vasco, para ser conducidos ao campo de concentración de Betanzos, non? Xa no 16 de marzo hai outro documento que fala de que desembarca tamén un barco na Coruña, desta vez, que trae 1.800 prisioneiros, dos que 1.600 irían destinados ao campo de Samos, entendo que é o Mosteiro, non? Na provincia de Lugo, e ao final quedaban 323, porque isto era un campo un pouco un réximen tamén aberto, porque os prisioneiros que non tiñan causas formadas, pouco a pouco íbanos liberando do campo, non? E incluso, mentres estuveron aí moitos, se tiñan algunha persoa de solvencia que les fixese de valedores, pois podían salir en determinados momentos. Aínda que no rexistro só figuran 3 mortos no interior do campo, o historiador Torres Regueiro cree que puideron ser moitos máis. Así o trasladan as testemunhas orais consultadas. Aquí as testemunhas sempre falan de que saliron moitos menos dos que entraron. Algúns falan incluso de que houve mortes, que houve asesinatos. Realmente, mortos registrados oficiais, só hai 3. Atopei nas atas de sepelio 3 mortos, que eran prisioneiros do campo, non? Aquí, por exemplo, hai unha testemunha que xa de maior, falábame xa de maior, que di que viñan nunha camioneta e de aí tiraronos as leiras que había en frente á miña casa. En Betanzos estivo recluído o filántropo Vicente Ferrer. O prisioneiro Vicente Ferrer era descoñecido, era un rapaz de 19 anos, que era un militante do POUM, estaba fora da quinta do Biberón e tal. Estes pasaran a Francia, estes foron dos que decidiron volver, non? Aquí, e daquela meteronos no campo e tal. E logo saleu en liberdade ao cabo de uns meses, cando xa non se comprobou que non tiña nin cargos en contra nin nada. Pero quero dicir que nese momento non
era un personaxe anónimo, non? Exiliado en Francia tras loitar no bando republicano na Quinta de Biberón, Ferrer foi encerrado en Betanzos no campo de concentración. Alí viviu de primeira man as penurias dun réxime penitenciario implacable marcado pola hostilidade dos catores e unha escaseza extrema de alimentos. Como el mesmo relataría nas súas memorias, a comida era pouco máis que 3 favas flotando na auga. Alí sufriu o acoso dos seus captores, pero tamén coñeceu a humanidade das mulleres de Betanzos que desafiaban a vixilancia militar para levarlles algo de pan ás agachadas. A mí o que me interesa destacar desto é a solidariedade veciñal dos veciños do Arrabalde onde está a fábrica de curtidos, non? Que era un barrio pobre, xente pobre, familias que viñan de Buño, había moitos eran labradores, e aí, ademais, había uns inicios de concienciación social, porque dous dos paseados, por exemplo, eran dese barrio, dese Arrabalde. Entón, esa xente e outra de Betanzos foi moi solidaria cos prisioneiros, porque xa empezando pola familia que acolleron o paseado ferido, esa familia que xa fora solidaria recollendo a ese rapaz, pois despois eles vivían xusto ao lado do campo de concentración, non? Ao lado da fábrica, entre a fábrica e a fonte e o Lavadoiro, que ali a fonte e o Lavadoiro era o sitio onde saían os prisioneiros a asearse. Pasaban por diante da casa desta familia, que unha casa que estaba sola ali. Entón, esta xente que xa foi a familia Crespo Maseda, que xa foran solidarios con este Paquiño Moreno paseado, pois despois foron moi solidarios con eles, facilitándolles no tempo, facilitándolles froita ou alimentos dentro do que podían dar, e lavándollles a roupa, lavándollles ali no lavadeiro roupa e outro tipo de axudas, non? Entón, hai unha historia que contou despois o fillo desa señora, unha muller que axudara a un prisioneiro, e cando o liberaron foi a despedirse dela. E xuroulle que voltaría coa súa muller para que esta a coñecera a ela e aos demais veciños que os axudaran. Pasados 3 ou 4 meses, avisaron a esta señora, que era a nai de Germinal Filgueiras, que unha muller quería vela e acudiu ao hotel onde esta se aloxaba, en Betanzos. Díxolle que viña a cumprir a promesa que lle fixera ao seu home de vir visitala, pois a él matárono aos 3 días de chegar de volta á casa. Outros moitos prisioneiros, di o fillo, outros moitos fixeron promesa de voltar e non a cumpriron. A súa nai coidaba que a moitos lles pasaría como ao marido da viúva que veu visitar, non? Bueno, logo outros, por exemplo, outros comerciantes mesmo, pois foron requeridos para favorecer a determinados prisioneiros desde Cataluña. Sobre todo, a gran maioría debía ser de cataláns, pero no testimonio tamén me di que había moitos andaluces e algúns casteláns. Entón, estes comerciantes pois eran como avalistas para que os prisioneiros, como xa comentei antes, puderan sair ao exterior do campo en algún momento, ou para quitarlles algunha mellora alimentaria, para que os mataran á zona no campo. Por exemplo, hai un caso que foi amigo meu e contáramo, xa falecido, que ele acompañaba, o seu pai era representante dunha casa catalana de bebidas, dunha bebida. Entón, puxéronse en contacto con el para que facilitase, para que favorecese a un preso, que non sei se era fillo ou un familiar directo, non? Daquela, este iba co fillo, que daquela tiña 13 anos, hasta o campo. Entón, ali, cando
Cando estaba de garda un soldado de Betanzos na porta, que se prestaba a introducir o bulto que lle levaban, baixo o amplio capote e tal, estaba un capote así que tapaba moito. Entón, o fillo acompañante era o que levaba as contas nunha libretiña. E logo pasaba as contas o empresario este, non catalán. En xuño do 39, un proxecto de reducción de campos en León, Asturias e Galicia, non? Para fusionar algúns deles. Entón, o de Betanzos di que ten neste momento 323 prisioneiros e que pasa a fusionarse co de Lavacolla, en Santiago, que ten 1668. Entón, non é un campo de larga duración, como di o Carlos Hernández, non? As datas irían entre o 14 de febreiro do 39 ao mes de xullo, a principios de xullo do 39. O histórico mosteiro de San Clodio na provincia de Ourense foi en abril do 39 un campo de concentración. A súa función principal foi a de servir como espazo temporal de reclusión e clasificación pros soldados capturados do bando republicano antes de seren redistribuídos polo réxime franquista. Fala o historiador Domingo Rodríguez Teijeiro. Y es un campo atípico, no pinta nada ahí, entonces no sé por qué está ahí, ¿no? Porque los campos en Galicia están todos en la costa, salvo alguna excepción también extraña, porque se habla de Samos como campo de concentración, pero tampoco hay documentación ninguna sobre Samos. Pero en el caso del Eiro, pues la única noticia que hay es dentro de la documentación de la prisión provincial, cuando se cierra el campo en el año 39 y los enseres que quedan ahí, las cocinas y todos los trastos, pues se los ceden a la prisión provincial, se los pasan a la prisión provincial. Es la única anotación, yo no he encontrado nada más. No Cumial en Ourense funcionou tamén un campo de traballo entre novembro do 37 e decembro do 38. Os presos serán obrigados a condicionar o campo de tiro e o cuartel militar. Mentres tanto, en Compostela, en marzo do 39 abriu, nas proximidades do actual aeroporto, un campo de concentración. Tiña capacidade para albergar uns 2000 prisioneiros simultaneamente que eran empregados como man de obra escrava en condicións de extrema dureza para realizar os desmontes e a construción das pistas do aeroporto. Tras o peche do campo, as instalacións seguiron agrupando prisioneiros políticos en batallóns de traballadores que foron utilizados como man de obra escrava ata 1945. Fala o historiador Rafael García Ferreira. Neste caso é un campo de concentración o que comezan a chegar presos da fronte de guerra, cando cae a fronte de Asturias, e os presos volven a ter unha connotación un pouco diferente, porque nos campos os presos podían chegar ou co objetivo de ser redistribuídos a outro centro penitenciario, ou podían chegar ali para quedarse un tempo e para formar parte, neste caso, de batallóns de traballadores. Era man de obra forzada, evidentemente, e no caso de Lavacolla, pois traballaron para levar a cabo esas obras de ampliación, de mellora da pista do aeroporto que empezara a traballar nos anos 30, nos anos da República. Allí se cometieron las canalladas más grandes. Aquello lo mandaba un comandante de ingenieros, el hombre más desalmado que he conocido. Se reía al vernos y nos llamaba los hijos de la pasionaria. Muchos compañeros ya no podían trabajar, porque ya no tenían fuerzas para andar y se desmayaban. Eran esos traballos moi cansados, de carga de pesos moi fortes, traballos durante moitas horas, forzados, moi duros, e que están relacionados con a mellora dunha infraestructura próxima da que se apropia a autoridade militar cando era unha iniciativa civil. Elisa Tobar era apenas unha meniña cando abriu o campo de concentración da Lavacolla. Trabajaban con unas vagonetas así, por raíles. Los cargaban de tierra y piedras y tal para el aeropuerto, para hacer el campo, claro.
y con las bayonetas, como diría, eléctricas, por los raíles, las vaciaban y volvían a cargarlas. Eso sí lo recuerdo perfectamente. Segundo lembra, a súa familia entablou amizade cun dos presos da Lavacolla. Recuerdo muy bien uno que venía con una manta puesta así, doblada. La manta era, como iba a ser, de los soldados, era así un color marrón y tenía unas listas un poco más claras. Y venía, ¿quién me cambia esta camisa? ¿Quién la cambia por una? ¿Me compra esta camisa? Y había quien se la compraba por una bolla de pan. Sí, eles tiñan a capacidade de sair, se relacionaban cos veciños e tamén hai certa memoria oral de recordo de recordar os presos que pasaban polas casas, os veciños os axudaban, tiñan relación con eles e está sempre a dúbida de, bueno, e se tiñan esa capacidade de sair, por que non se daban máis fugas, por que non tal, bueno, porque realmente estaban controlados e non tiñan moi ben a donde ir, non tiñan un sustento. Entón, a razón simplemente era esa, que non lles quedaba outra que volver e que malvivir no campo de concentración antes que vivir ainda peor fuxindo del. Cuando papá vino a comprar unas chucherías para los niños, que éramos nosotros, y entonces venían cantando Lavacolla, Lugar Triste, unos 4 o 6 soldados. Entonces papá le dijo, buenas noches, por favor, ¿de quién es la letra? Porque la música ya la conozco. Dijo, de un servidor, dijo uno. Entonces, desde entonces, le dio la dirección y fue viniendo para conocernos a nosotros. Mamá le dio, el día que vino, el primer día, le dio la merienda y el segundo venía. Después venía con frecuencia. Era el leñador y tenía un capote, lo recuerdo muy bien, un capote viejo, bien, andaban muy mal puestos. Y después vino un sitio amigo de los de casa, de papá, de nosotros que éramos niños, y venía todas las tardes y merendaba lo que había. Yo creo que era caldo de grelos, de lo que... Bueno, y así, hasta que conoció a una chica de Arca, que era amiga de mi madre. Ahí empezó la cosa, tal y cual, y se casaron. Hasta que tuvo un bebé. Pero tuvo mala suerte que el bebé murió. Ella, cuando nació el crío, murió ella, de hemorragia interna, una cosa así. Y el cura no los quería confesar, porque de parto que no moría la gente, no morían las mujeres, tal y cual. Bueno, una historia triste. Lavacolla, lugar triste, no hay tranvías ni autobuses, no hay cinemas ni danzones, hay pulguitas y ratones. Lavacolla, lugar triste, nos cansamos de picar, el relevo deseamos, que yo creo que no debe de tardar. Las gachis ya nos esperan impacientes, de Santiago la llevaremos a Guardiente, el batallón disciplinario, cuando marche de este frente. Tengo ganas de estrecharte entre mis brazos, tengo ganas de no tirar más del pico y emborracharme de cerveza para olvidar todo lo que aquí pasé. Co remate da guerra, clausúranse os campos de concentración. O de Betanzos botaría o peche en xullo, os da Pobra en novembro, o de Padrón estaría aberto ata 1940 e o da Lavacolla seguiu funcionando como campo de traballo forzado despois da contenda. Os de San Simón, Camposancos e Figueirido funcionaban xa desde o ano 38 como centros de cumprimentos de penas, o primeiro como colonia penitenciaria e os outros dous como prisións centrais. Os campos non formaban parte do sistema penitenciario franquista, un sistema herdado da Segunda República e que foi engordando co avance da guerra a medida que o exército republicano ia perdendo terreo. Domingo Rodríguez Teijeiro. Los campos de concentración no forman parte del sistema penitenciario. No aparecen hasta el año 37 y son una institución militar
criados y regidos por militares, con una función determinada, que será básicamente la de cribar a los prisioneros de guerra, a los prisioneros a los que formaban parte del ejército republicano, inicialmente después de la caída de Asturias y luego ya hasta el final de la guerra, y bueno, pues establecer responsabilidades, establecer su destino. Los de aquí de Galicia se cierran en el año 39, en noviembre. Y en el año 40 pues quedan dos campos que ya no son exactamente lo mismo. Queda el de Miranda de Ebro, que sí, que estará hasta el final de la Segunda Guerra Mundial, pero con una función distinta. Y estará también el de Figueres de Castropol en Asturias, que durante la posguerra se va a utilizar para retener allí a familiares y allegados y colaboradores de la guerrilla de Asturias, León y Galicia. Pero los otros se cierran antes. As prisións que conviviron no tempo cos campos de concentración constitúen a columna vertebral do primeiro sistema penal franquista que se mantivo operativo ata o ano 1946. Analizarémolo no vindeiro capítulo coa axuda do historiador Domingo Rodríguez Teijeiro. Pero, volvendo aos campos de concentración, a realidade destes espazos foi levada a gran pantalla en máis dunha ocasión. Xa vos falamos aquí de Illados, de Antonio Caeiro e do documental Memorial de Camposancos de Xosé Ballesta. Tamén nalgunha ocasión vos temos falado da longametraxe San Simón, de Miguel Ángel Delgado, estreada no Festival de Donosti o ano pasado e protagonizada por Flaco Estévez. Trouxéronos a illa na madrugada do día 15. A pequena motora que nos levaba cruzou o río en silencio. O medo torturábanos a todos. Es una película coral, a mí me gusta decir que es un protagonista colectivo, porque para mí es la historia de la isla y el conjunto de presos y familiares y mujeres que tenían que llegar hasta San Simón son para mí el protagonista real de la historia de San Simón. O que quitaban as familias guardaban nun almacén en Pontevedra. Eu cando saía para preparar o personaxe, saía de noite a pasear por San Simón, xa máis se me ocurría cruzar a ponte que une a illa de San Simón coa illa de San Antón, que era onde estaban os gardas. Parece que algo de lama se instaurou en mí e espero que polo menos estou orgulloso do que planteei, ¿no? Ábrelo. Fascistas. El hecho de que ese espacio tan maravilloso que es San Simón fuera convertido en un lugar de represión y de muerte para tantísimas personas, ¿no? Es algo que me impactó, ¿no? Es algo que me impactó mucho, ¿no? Y luego ya saber el destino concreto de tantas personas cuando pude ir investigando es lo que me empujó a querer profundizar más en la historia. Estou seguro de que facer memoria ten que pechar feridas e ten que axudar a pechar feridas, porque esconder o noso pasado non nos vai facer avanzar hacia o noso futuro. Hoxe queremos presentarvos un novo traballo que se adentra na realidade dos campos de concentración franquistas. Falamos de Todo o escárcel do director de Meira, Eloi Enciso. Amor mío, pasarán 3 vidas antes de que olvide cada uno de los segundos de nuestra despedida. Y 10.000 vidas más antes de que me perdone haberte dejado ir. Entre el 11 y el 27 de junio hemos comido solo 4 veces. Bueno, amor mío, ahora sí que es verdad. Todo o escárcel, filmado en Galicia, tamén noutros espazos, estreouse no Festival de Marsella o pasado mes de xullo, onde foi galardoado ademais co Gran Premio Internacional. Eloi, que tal? Benvido á Feria Aberta no 36. Hola, boas tardes. E moitos parabéns por este premio. Graciñas. Non sei que sente un ao recibilo, que impacto causou o teu traballo entre aqueles que puideron visionalo aí? Bueno, iso, claro, non sei o impacto en todos, ¿no? Sempre digo medio en broma, medio en serio, que claro, ao director se achegase a xente que lle gustou a peli, ¿no? Os que a lo mellor non lle gustara tanto e tal, pues normalmente non se achegan, un pouco por respeto. Pero sí que é verdade que a sensación foi bastante, tivemos a sensación de que era
de que era unánime, que gustara moito e que foi ben recibida e penso comprendida pois o achegamento da peli, ¿no? Como chegar a un tema que ao mesmo tempo é moi complexo, inédito, non? Sí. prácticamente inédito na nosa cinematografía, pero ao mesmo tempo, e ese era o reto, existen moitas películas, moitas das cales todos vimos, sobre os campos nazis, ¿no? Sobre os campos alemáns. E entón, claro, esa sensación que sempre tivemos cando estábamos facendo a peli de que ao mesmo tempo era unha cousa nova, pero non levounos, pues, bueno, a unha solución pues narrativa e de estrutura da peli e tal, que penso que iso que foi máis agradecido. Diso queremos falar agora, precisamente, estamos falando dunha longa metraxe que pretende vencer os silencios, non, que rodean a realidade destes campos e os silencios que rodean en xeral ao que é a represión franquista, non? Sí, foi a idea de facer a peli xurde cando eu descubro un pouco por casualidade que nun lugar de Galicia que eu estaba visitando, simplemente estaba en unha praia e resultou ser que aí existía un campo de concentración franquista. E chamoume moito a atención, primeiro, o espazo, que era un espazo onde costaba imaginar iso, e segundo lugar, cando preguntei que non existira nada de información. Non existían documentos, non existían fotografías, non existía nada. Un espazo que funcionou durante un ano completo, e polo que pasaron miles de prisioneiros e que non existira nada. Bueno, teño que decir tamén que é un lugar que está ao lado da vila, que non está como pues, agochado no medio dun bosque, onde sexa. E entón aí é onde xurdí como a primeira sensación de, bueno, aquí hai algo que tal vez tense que explorar e despois a segunda sorpresa foi cando descubro que aquilo que pasou naquela praia de Cedeira non era un feito aillado, sino que por toda a xeografía do estado os últimos números falan de entre 200 e 300 campos de concentración. Ti partiches entón do de Cedeira, é desde onde empeza un pouco a idea da película. Sí, foi a primeira vez que eu enfronteime a esta idea que está un pouco na película, que está moi presente na película, destas paisaxes que son paisaxes moitas veces que nos percorremos no día a día e que teñen unha parte da súa memoria está esquecida, está borrada. Neste traballo vas percorrendo algúns dos máis de 200 campos de concentración que funcionaron en España, unha ducia deles en Galicia. Non sei como foi o proceso de produción, que foi o máis complicado. Bueno, hubo sobre todo como intentar que toda esa variedade, toda esa complexidade, ¿no? desta realidade non quedara, digamos, demasiado simplificada ou reducida no filme final, ¿no? E aí, bueno, obviamente non foi posible polo formato e a escala da produción poder visitalos todos, claro. Pero bueno, sí que tive un empeño persoal en visitar bastantes, e que sobre todo estivera representada a variedade, que outra cosa que a mí me sorprendeu, que todos estes espazos que falamos hoxe en día han sido reconvertidos en todo tipo de espazos civiles, ¿no? O sea, hai colexios, hai conventos, hai hoteles de luxo. E algúns incluso foron derruídos. Sí, moitos, claro, chegas ao lugar e non existe nada. Non hai nada. Un campo baleiro, ¿no? E incluso si hai un momento da peli en que ábrese tamén aunque se convertiron moitos deses campos de concentración que foron en batallones de traballadores, é dicir, traballo forzado de presos políticos, e aí se abrimos xa esa porta, digamos, pues xa podemos falar, por exemplo, o aeroporto de Lavacolla, que todos nos, por exemplo, que hemos pasado por ali, pues a ampliación da pista foi feita con traballo de presos políticos. E hai toda unha xeografía da represión que está totalmente, pues eso, invisibilizada no noso cotián. E entón a peli, un pouco con unha dúcia, tal vez 20 exemplos que están así nunha parte da peli, pois intenta un pouco levantar esa sospeita que un chega a ter cando exploras a temática e que está no título da peli, ¿no? Que
vende unha frase que dixo un dos presos máis lonxevos do franquismo que recontando eses momentos decía, bueno, es que daquelas toda España era unha cárcel, ¿no? Efectivamente. E entón aí ven un pouco este título, que é un pouco unha mensaxe de todo espazo, un pouco a sospeita no espectador, ¿no? De tal vez o colexio onde levas os teus fillos, ou tal vez o aeroporto onde vas a viaxar, etcétera, pois son espazos que teñen unha parte da súa historia pois eso, agochada, esquecida, ¿no? Que espazos de Galicia aparecen reproducidos na película, Eloi? Pues mira, Galicia ten unha parte moi importante na peli porque na película hai unha protagonista que ten unha... Bueno, que a familia galega... Bueno, ela é galega e a familia galega tamén, claro. Hai unha historia paralela coa súa investigación que ten que ver coa familia. Entón, a película, non diría a metade, pero un porcentaxe alto das imaxes pois foron rodadas en Ourense, en Meira tamén. E despois, como digo, a selección dos espazos tivo que ser así representativa. Hai despois na película 2 ou 3 espazos, entre eles o campo de concentración que existiu en Oia, que aparece na película. Este traballo construílo entretecendo dúas historias, podemos dicir, e dous espazos temporais tamén. Por un lado está Elsa, esa fotógrafa que percorre o país retratando os campos de concentración, e por outro lado esta historia de Carmen e de Ángel, non? Esa parella que relata a súa experiencia nos últimos compases da guerra, que non vemos, pero que sí sentimos a través das súas cartas, non? Sí, aí, así, a película, eu, bueno, máis ou menos diría que funciona como en tres capas narrativas, ¿no? A primeira é da propia paisaxe, que xa falamos dela, ¿no? A protagonista vai percorrendo, ¿no? a xeografía e vai parando en espazos. A principio o espectador, a mí gustame moito as pelis que ao principio non sabes moi ben que está pasando, De ¿no? que vai, sí. Oblígante a estar un pouco como atento, ¿no? E a ver tú estas pezas, as pezas do puzzle que preséntanse, pois eso, descuidadas, o sea, fora do seu lugar, pues entón tens que pouco a pouco facer o puzzle, ¿no? E entón, bueno, eses espazos pouco a pouco comezas a entender que, claro, que non son espazos aleatorios, sino que están vinculados a esa. E entón, despois está esa segunda capa, que son as cartas que mencionaches agora de Carmen e Ángel, e que ten que ver con un momento da investigación. Eu decátome de que os espazos os campos de concentración franquistas, a diferencia, por exemplo, dos alemáns, neles só estiveron basicamente homes. As mulleres eran derivadas moi rapidamente cara ás prisións, ¿no? E entón pensei, se fago unha película que só fale dos campos de concentración, pode transmitir a peli a falsa idea de que a represión só estivo foi dirixida cara aos homes e que as mulleres, digamos, que non lles pasou nada, e todos sabemos que para nada, claro. Que non foi para nada así. Entón, a idea de crear unha correspondencia entre dúas persoas que naquela altura, bueno, están intentando reencontrarse, pero tanto o home como a muller pues están sendo derivados pues hacia os espacios de represión. Entón eles van contando, ¿no? Pues agora levaronme aquí, e aquí o que pasa, o que vexo que pasa é isto, e así que bueno, pues conseguimos tamén retratar dunha maneira tamén máis dinámica, ¿no? Como un poquinho máis con un fío narrativo, contar enfiar, digamos, moitos deses espazos. Son cartas que non son reais, non? Pero que sí teñen unha base documental, non, Eloi? Sí, a verdade é que o único traballo que se fixo foi un pouco de como fiar, coser os pedazos que eu fui atopando. O típico, eu li moitísimos libros, sobre todo memorias, porque como me gusta achegarme á historia, ¿no? A partir da subjetividade pues eso, da experiencia personal, y pues eso iba pues eso subrayando, ¿no? Algunas frases, algunas cosas que me impactaban, y entón a película o único que fai é coller e recoller, digamos, o sintetizar todo ese traballo que eu fixen durante moito tempo, durante meses,
leer en algo que sexa, claro, que ten que caber en un metraxe que un poquinho máis dunha hora e media. Claro, eso é complicado. E vas combinando linguaxes, vas combinando espazos e tempo para dar lugar a un traballo que impacta moito no espectador, e neste caso non tanto polo que un ve, porque non vemos execucións, non vemos malos tratos, non vemos cadeas, senón polo que sentimos, non? O observar todas estas historias, e aí hai dous elementos moi importantes, que por un lado o silencio, que é moi abrumador en moitos momentos, e tamén esas coidadísimas imaxes que se ofrecen no filme, non? Que semella como se o tempo se detivera, non? Neses espazos, como se quedara conxelado, non? Sí, a idea é un pouco tamén traer ao espectador esta idea de que nos transitamos no noso presente, no noso espazos, no noso presente, un pouco coa sensación de que só existe o presente, ¿no? Pero na verdade é que todo a paisaxe, os lugares, son como un palimpsesto da historia, no sentido de que por eses mesmos lugares pasaron xa outras cousas, pasaron outras persoas, as loitas que nos, ou as dificultades que nos temos agora, hoxe en día, tal vez outros xa as pasaron, e entón coñecer ese pasado pode nos axudar precisamente a ter as claves de por que as cousas funcionan como funcionan, e tal vez solucións para eses problemas, ¿no? Entón, esta é un pouco a idea de fondo que está na peli, ¿no? Pero digamos a memoria da paisaxe non se vai mostrar así, se chegas e digamos tes a rapidez ou a mirada do turista. Tes que ter un pouco de paciencia, tes que indagar e tes que ter unha observación detallada, ¿no? E un pouco eso está na forma da película tamén. E despois están os obxetos, non? Que cobran vida, igual que sucede na realidade, non? Eses obxetos que os familiares dos represaliados conservan como xoias, non? Esas fotos, esas prendas, eses elementos cotiás que algúns gardan e outros se empeñan en destruir. O mesmo sucede ca memoria, non? Uns queren conservala e outros queren esquecela, non? Exactamente, sí, exactamente. A película, a través da historia da protagonista, da historia da familia da protagonista, que ten unha disputa por uns obxetos da familia, quere representar dunha maneira, diríamos, metafórica ou simbólica, pois esa macroescala da sociedade, es decir, das dúas Españas, basicamente, ¿no? Falar destas dúas partes da sociedade, unha que leva moito tempo xa loitando pois pola información, porque se coñeza o que pasou, pola reparación, ¿no? Pola xusticia, e outra que como os lexítimos vencedores da guerra, pois pensan que teñen o dereito de facer un bloqueo disto, ¿no? E, pero eso, claro, falar na peli é tratado, como digo, dunha forma máis metafórica a través dos obxetos das familias, ¿no? En este caso, desta familia, porque é unha cosa que eu descubrín tamén facendo a peli, que sempre se fala, cando falamos da historia política dun país, sempre se fala a unha escala macro, pero penso que é tan importante para entender como funciona ou como funcionou esa historia política, entender a escala micro, é dicir, como a historia política quedou reflexada e quedaron as cicatrices nas árbores familiares. E eso é extensible a calquera historia política dun país e calquera historia que teña un réximen de violencia, como foi o franquismo, pero penso que no franquismo é particularmente significativo, e eso está na película, o silencio, o sistema franquista foi moi eficaz en que o silencio chegara ata dentro das propias familias. E eso sabemos, coñecemos, e seguro que no teu espazo xa falaches disto, ¿no? Sí, falamos moito de eso, deses silencios, ¿no? Os propios netos, fillos e netos dos represaliados non coñecen as historias. Sí, e eso, claro, eso tampouco é casual, obviamente. E eso está explicado a través dunha escena importante na película, onde un antropólogo que traballou moito iso, pois explica, ¿no? Explica como ás veces a descendencia directa, ou seja, para protexer a descendencia, se oculta a identidade e a historia
do antecedente represaliado. Entón, bueno, todas esas capas están xogando todo o rato nesta peli, non? Non é a primeira vez que Eloi Enciso se introduce neste complexo puzzle da memoria, xa o fixeras en 2019 con Longa Noite, non? Que tamén fora premiada, neste caso en El Locarno. De onde ven o teu interese por esta temática e por que é importante facer tamén memoria desde a gran pantalla, desde o audiovisual, Eloi? Pois non sabría decir, foi unha cosa que se foi desenvolvendo pouco a pouco. Evidentemente eu xa tiven dende que era máis novo, pois un interés, digamos, por unha actitud, un posicionamiento ou unha reflexión política do meu entorno, do meu cotidiano, do meu presente, xa na universidade, etcétera. Pero penso que tamén un pouco como resposta a un presente, que neste caso do cinema, do audiovisual, penso que está a levar o camiño precisamente contrario. Cada vez parece que hai máis, non sei se a palabra é medo, pero sí como intentase evitar un pouco falar destas cousas, é dicir, non me refiro tanto aos temas sociolóxicos, pero sí falar claramente, ¿no?, destas temáticas. Entón tamén supoño que un pouco como resposta a iso, porque os cineastas que a mí máis me interesan e que máis me influencian, pues teñen un posicionamento moi claro neste sentido, pues bueno, intentar aportar tamén neste sentido, ¿no?, a que o cine continue sendo diverso. Todo Escárcel acaba de ser galardoada en Marsella. Non sei que percorrido seguirá agora a película, cando chegará a cines ou festivais aquí en Galicia. Sí, temos xa algunhas datas pechadas que de momento aínda non son oficiais, non se pode decir. Comunicaron, ¿no? Exacto, pero no outono vamos a poder mostrar a peli xa por aquí por casa. A verdade, con moitas ganas. Claro, e nós tamén de vela. Bueno, xa o puiden ver, pero nós tamén de vela o gran público. Sí, notase, graciñas. Algún outro proxecto en carteira, Eloi? Pois a verdade é que arrematamos tan encima da estrena, que moitas veces sabes que pasan moitos meses entre que a peli remata, que aínda é cedo para falar, pero bueno, hai cousas por aí, pero aínda ninguna, digamos, tomou a dianteira. Pois nada, disfruta deste momento, que ben o merece todo o equipo, e desexando que chegue todo Escárcel aos cinemas galegos. Moitísimas grazas, Eloi Enciso, e parabéns, grazas por acompañarnos na Ferida Aberta no 36. Unha aperta. Unha aperta, grazas a vos. Grazas. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas os que fixestes posible este capítulo especial dedicado a explorar os campos de concentración creados en Galicia durante os primeiros anos do franquismo. No vindeiro capítulo ofreceremosvos a segunda parte, onde exploraremos os centros de internamento de presos e os centros de reclusión para mulleres que funcionaron en Galicia tras o golpe do 36. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks, YouTube e Apple Podcasts. Ata cando queiras.
A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.